A Casa Habanera de Guitiriz volveu a coller unha nova edición do curso de verán da Universidade de Santiago de Compostela sobre a paisaxe, este ano centrado no turismo. Nesta ocasión se abordan moitos temas, desde a ornitología, aos paisaxes de montaña, ao paisaxe marino, en fin, un elenco moi variado que hace que Galicia sea unha flor en turismo. Unha actividade de carácter divulgativo na que participarán 50 persoas e que conta co apoio da Deputación de Lugo. O contido deste curso sobre a paisaxe e o turismo é algo que nos ten moito que ver na nosa provincia, non? É moi acaído nestes momentos nos que pretendemos desenrolar e estamos traballando moito no eido de turismo basándonos no noso recurso paisaxe. Durante estes días, os alumnos examinarán a relación entre o turismo e a paisaxe. Pero, que é o que máis lles interesa? Todo. Aprender. O turismo e o paisaxe, porque máis van da mão. En total, 3 días de formación que se complementa con outras actividades culturais. Temos unha visita guiada o último día, sempre terminamos facendo unha ruta de senderismo e tomando un café nun espacio natural, e posiblemente con música, sempre é unha sorpresa. E ademais, este venres vai haber unha observación de estrelas na plaza. 11 anos de historia nos que a paisaxe foi o eixo central deste curso, pero tamén se mesturaba con cultura, ciencia ou patrimonio.